A min é unha honra poder presentar a Xosé Álvarez Castro. Cando mo propuxeron, aceptei sen duvidalo, pero inmediatamente despois xa duvidaba, porque así a todo resumir todos os méritos de Pepe Álvarez non me parecía tarefa fácil. A miña relación con él vende hai moitos anos, pois os dous somos de Mourente e coñecémonos de vello. Hai un tempo chamoume para preguntarme se poderia falar cunha muller que estaba investigando sobre memoria histórica en Pontevedra. Esa muller é Monse Fajardo. Ese día Pepe abriu a porta para que eu me asomase a historia da miña familia. Asomei e caín... Ui, casi mellor... Asomei e caín no pozo da memoria da man de Monse. E teño que dicir que non foi doado, Primeiro, recoñecer a apropiador herdada dunha familia represaliada e despois investigar para poder construir o relato da miña propia historia. Sempre estarei en débeda con Pepe por terme chamado. El sabía mellor camín todo o que eu poderia contar. Pepe Álvarez sabe moito de moitos temas. É mestre, historiador, máster en educación ambiental, investigador sobre memoria histórica, escritor Dende sempre participou en asociacións culturais en Mourente, na Cultural, en Lérez, en Cedofeita, tamén en asociacións de renovación pedagóxica como Nova Escola Galega. É autor de Pontevedra nos Anos do Medo e dun blog co mesmo nome e tamén Mourente nos Anos do Medo. Tamén é autor de numerosos artigos sobre temas diversos. Non remato aquí porque Pepe tamén sabe moito de moitas cousas cotiás cogomelos, como ter unha horta fermosa e ben cuidada, productiva, de ferramentas de carpintería que lleven en herdanza, ou de como se facían tintes ou papel no medievo. Pero o máis importante que podo dicir de Pepe é que é das persoas máis generosas e humildes que coñezo, porque todo o comparte, dende uns pementos para sementar ata os últimos datos investigados. Sei que agora está dándolle a cabeza querendo decir que son unha exaserada, pero asegúroles que todo o que digo é verdade. A súa tarefa de investigador da memoria histórica e a represión é o que o trae hoxe con nós. Leva investigado moito e agora ten entre mans o estudo da represión económica. E non debe ser tarefa fácil porque creo que non hai moitos rexistros documentais sobre o tema. Pero Pepe é un investigador minucioso, rigoroso, incansable, que revisa de xeito exhaustivo toda a documentación para contrastala e estar seguro de que todo o que publica se axusta á verdade. Máis nada, só desechar que compartan conmigo o prazer de escoitalo. Gracias. Boas tardes, eh, gracias a todos e a todas por asistir e gracias a María por as palabras que me adicou está claro que vou a decepcionalos porque despois de falar tan ben evidentemente un síntese eh, presionado en certo modo bueno, despois desta intervención tan estupenda de Antonio Mestre sobre a actualidade pois, pues, eh, coa miña intervención imos volver un pouquinho ao pasado porque o pasado eh sempre é necesario para explicar o presente. Entón ímos a ir un pouco aos anos da da posguerra para falar sobre a represión económica e para falar tamén e sobre todo de esas tramas criminais, de corrupción e espólio que ao mellor son a base do que eh tivemos eh despois. Antes que nada, quería facer unha consideración previa. Eh o factor económico está presente en todas as formas de de, de represión. Poñemos un exemplo. Eh, na represión do profesorado, na que sempre atendemos a, ao que é represión administrativa ou represión ideolóxica, a componente económica é fundamental porque nuns anos de, eh, de penuria ou a perda de posto de traballo significaba que a persoa e a súa familia quedaban na indicencia máis eh, absoluta, aparte do que tiña de control político e de control da, da disidencia. Non? Eh, na represión económica clásica eh podemos facer diferentes grupos. Un deles sería o que podíamos chamar represión económica normativa ou regulada que sería aquela que ben ditada por unha serie de disposicións que fan os sublevados. Por exemplo, as leis de responsabilidades políticas, todo ese sistema de, de multas, de sancións pecuniarias que poñían e tamén as eh, sancións que poñían os tribunales militares ou, máis tarde, o Tribunal Especial para a Represión da Masonería e do, e do Comunismo. Outro apartado sería o que, eh, que a veces non se lle dá a importancia que ten, todo eso das suscripcións patrióticas, non? das coletas, das doazóns que non son eh, doazóns na maior parte dos casos, e que aí conviven, por un lado, aquelas que son de iniciativa do goberno e que dita unha serie de disposicións para leválas a cabo, como sería eh, subsidio al combatiente, día del plato único, el día sin postre, pero depois tamén hai un, un conxunto variopinto de iniciativas Eh, xurdidas de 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 moitas esferas nas que eh, en teoría son eh, doazóns, son voluntarias, pero veremos que non son tanto. E eu propoño tamén un terceiro apartado, todo que non se fala moito, que é que algúns consideramos que a, o o propio sistema económico, o intervencionismo, a autarquía é unha forma de represión máis. E por que é unha forma de represión máis? Porque sirve para xerar eh sirve para recompensar, para dar beneficio aos sectores eh adectos ao réxime e sirve tamén como instrumento para castigar a aquelas persoas que pertenecen ás clases sociais que non se consideraban afectas aos sublevados. Aquelas persoas fundamentalmente mulleres, como veremos eh tamén, non? Como sostén algún autor, a autarquía, ademais de ser un sistema económico, non só é un sistema económico, senón que tamén é unha forma de eh, castigo político, eh, de efectuar castigo político con, con ela, de dominación política. Non? Xuntas citadas, eu engado un cuarto fator aí, que sería todo ese conxunto que podemos denominar eh represión eh irregular ou extranormativa que ven dada por pola existencia dunhas tramas criminais de extorsión, eh, e de e eh, que están ligadas fundamentalmente a eh milicias como foi Falange Española, como foron as Guardias Cívicas, pero tamén a perso persoas individual individuais eh relacionadas co réxime e que eh, eh, a ver, aproveitanse do clima de terror que había naquel momento para extorsionar a xente, para obter unha serie de beneficios, a maior parte deles económicos, pero non sempre só so económicos, que, senón, como veremos tamén, beneficios de tipo sexual en algúns casos que temos eh, documentados adatándome ao tempo que, que temos de, de media hora, ou máis ou menos, non? pois eh, eu vou a seleccionar unha serie de casos concretos, eh, casos para exemplificar non? O, que, o que digo, casos eh, completamente eh, documentados en moitos arquivos, fundamentalmente en fondos judiciais eh, militares, e que na maior parte dos casos é feito así a propósito é documentación e información elaborada polos propios eh, sublevados. En canto á a, a primeira parte, o da represión regulada, As leis que que primeiro se se utilizan son en primeiro lugar os bandos de guerra. Os bandos de guerra sirven para que, para facer incautación xa no primeiro momento, dunha maneira eh eh rápida. Depoís temos o decreto 108 de setembro do 36, que aquel determina as persoas e eh, os partidos e outras asociacións que son afectos ao Frente Popular e que polo tanto son susceptibles de que os seus bens eh, sechan eh incautados, non? eh, tamén englobaríamos aí toda esa serie de, de multas, como dixen antes, que se poñían. E chegaríamos á Lei de Responsabilidades Políticas do ano 39, donde, eh, donde se van a incoar miles de expedientes para liquidar as culpas contraídas por los que contribuyeron a forjar la subversión. O, vedes, o objetivo está claro. Estas, eh, sancións tiñan eh, dúas finalidades. Unha delas era recaudar diñeiro, evidentemente, pero outra tamén servía para eh, paralizar, desmobilizar calquera intento de oposición porque sabías que a través delas eh, quedabas na máis absoluta miseria a ti e máis a túa familia. ¿no? Como era, ademais, imposible eh, determinar os danos que causaran os inculpados, porque, sobre todo en Galicia, non hubo frente de guerra, nin hubo danos así eh, importantes, eh, o que facían era atribuir os danos causados na guerra en xeral, en todo en o todo Estado, non? E que o importe das sancións, ademais, este é outra cousa que hai que ter en conta, non eran de acordo co que supostamente eles fixeran, senón eran de acordo coa, eh, co nivel económico que tiñan. Por eso nos informes sempre había un apartadiño que decía a situación económica do inculpado ou tamén da súa familia o impago das multas levaba a, a subasta dos bens, as poxas públicas. E isto dou lugar a todo un entramado de subasteiros, algún deles pontevedreses, como sabemos, algún historiador presente aquí como Antón eh, Mascato, que actúan en toda Galicia para aproveitarse das desgracias dos demais e facerse a precio eh, de saldo, podíamos dicir, cos bens eh, deles. Ademais, Outra característica interesante é que as sancións eh, recaían nos herdeiros. Era unha forma de trasladar a culpa eh, tamén ás familias, porque se si falecía ou se si, eh, executaban o sancionado... Eh, a familia era a que tiña que facerlle frente. Esto, eh, poden darse conta da situación en que quedaban as, eh, as mulleres, as viúvas, sobre todo, eh, que, aparte de perder o principal sostén da familia, porque naquela época era o home, normalmente, que traía o diñeiro á casa, pois teñen que eh, levar adiante todo, todo o peso económico da casa e iso levas a eh, facer actividade, a a levar a cabo actividades como, por exemplo, no extraperlo, que veremos máis adiante, o extraperlo é fundamentalmente en un grado moi elevado de mulleres e moitas delas eh, represaliadas. Tamén hai un tipo de multas que hai que facer notar, que son as multas de carácter gobernativo, eh, postas polas autoridades militares ou polas autoridades eh, civis, e que, en caso de impago, podían significar o internamento no cárcere ou en campos de traballo é eh, decir, eran algo así como un día por cada 10 pesetas que deixabas de, de pagar. Algúnas sancións así de persoas eh, importantes, para que vexan un pouquinho as cantidades, por exemplo, por, por Tela Valladares, responsabilidade política por 15 millóns de pesetas incautanlle de maneira eh, totalmente irregular sin procedimiento el pueblo gallego un dos mellores periódicos o mellor periódico de Galicia en aquel tempo que pasa directamente a ser órgano de falange, y ademais lle incautan 4 millóns de pesetas daquela estamos falando é eh, en, en accións o Castelao, unha sanción primeira de 10 millóns de pesetas embargo dos seus bens e eh, con posterioridade no ano de 1940 5.000 pesetas, a Secundino Couto, que era un galego veciño mononoso, bueno, casi, eh, que foi alcalde de Canedo en Ourense, eh, que eh, incautan valores de 470.000 pesetas, etc. Tamén se sanciona a veces a persoas de dereitas, e mesmo de persoas que se sumaron ao golpe militar, como é o caso de Prudencio Landín ou Isidoro Millán, nos anos 40 o sancionan con multa de 10.000 pesetas, a parte de desterro, que é outra das cousas importantes de saldo de desterro. Xa o caso máis coñecido de Lago Bú ou Francisco Bustelo, aqueles das extorsións na illa de San Simón, que teñen que pagar tamén un millón de pesetas. En canto a incautación de propiedades, hai personas coñecidas como a incautación dos sanatorios de Camaño ou de Poza, de comerciantes como Vítor Moldes, os Gama, Ramiro Pazas ou Imprenta e outras e outras eh, propiedades. No caso de, de incautación de entidades, céntranse fundamentalmente en entidades obreiras ou sociedades de agricultores, porque eran as que tiñan eh, normalmente as, eh, as propiedades, a, a, o sea, bens de, de seu. Eh, pode ser, por exemplo, a Casas do Povo, a Casa do Povo de Vigo, xa rapidísimamente os primeiros días se fan con ela, e pode ser un exemplo do resto a Parroquia de Lérez, da que incautan u, sociedade de agricultores, o seu local, un edificio que construíran coas súas propias mans os, a xente moza da parroquia, que era un local eh, de tipo recreativo, Juventud de Erzana, o magnífico edificio da Caixa Rural, que era unha caixa de aforros e, ademais, era unha, unha cooperativa de consumo dos traballadores e obreiros eh, pontevedreses, E aquí tamén sirve este exemplo para ver como algúnas entidades bancarias ou caixas de aforros que tiñan préstamos ou hipotecas con estas entidades aproveitanse da situación eh, case sempre con métodos, bueno, case sempre, <laughs> eh, na práctica totalidade con métodos irregulares para facerse coas súas propiedades. A caixa de aforros de Vigo pois, apoderouse do local da caixa rural de Lérez. Eh, é interesante destacar un fator eh, moi duro que teñen estes procedimentos que son a duración dos procedimentos. Fíxense un caso de persoas de Pontevedra. O 17 de abril de 1961, eu non sei se foi intencionadamente, pero fíxense que casualidade, o 17 de abril foro o día en que executaran a varios deles. Pero no 61 iníciase o expediente para levantar os embargos a Claudio Madalena, Albino Sánchez, José Acuña, Constantino Gómez e seis máis que no expediente di que fueron condenados e fueron indultados. É mentira total. O sea, decir, os primeiros fueron executados o 17 de abril en Monteporreiro. Pois acordan levantar o embargo sobre as súas propiedades o 26 de xuño dese ano, 24 anos despois do día da súa eh, execución. E, por exemplo, o expediente de José Benito García Santiago, o pataconeiro, o socialista Pontevedrés, o expediente de indulto polo embargo dos bens iníciase no ano 1958. Teñen que ver que durante todo este período había como unha espada de Damocles en riba deles que tiñan que estar quietiños porque sabían como podía ser a sentencia. Tamén hai as requisas de materiais, outros bens, automóviles, aparatos de radio, que moitas veces de carácter irregular, pero que poucas veces se protestaban. Claro, quen protestou? Pois cando a familia falanxista eh, de Vigo, con os Portané, eh, o delegado de, do gobernador de Pontevedra, lle incauta o segundo coche, claro que protesta e chega hasta Franco, co que eh, tuvo as claras o que foi a, a incautarlas. Non valen tampouco de nada os escrúpulos de índole religiosa, reales ou finxidos, e aquí vemos outra cousa, o que nos, consider, o que nos chamamos eh, resistencias ou, ou oposición ás eh, armas do pobre, podíamos decir así, non? que é aludir a certas cousas, non enfrentarte directamente, non? pero intentar eh, salir adiante. E claro, eh, as alianzas de ouro, cando, cando había que entregar o ouro. Entón, moitas persoas alegaban que eh, o carácter religioso que tiñan as alianzas. Dicían, home, se si se usaron un sacramento, como vamos a entregalas, non? que depois as van a fundir. Pero claro, aí xa lle botou a man, botou un cabo o arcebispo de Santiago, que dixo que, anque se utilizaran en ceremonias religiosas, non eran un objeto religioso e, polo tanto, podían entregarse perfectamente para ser eh fundidas, non. Eh, entanto as irregularidades fixarvos, eh hai eh, por exemplo no no subsidio al al combatiente que eh, o encargado do subsidio al combatiente, o inspector do subsidio al combatiente de Cangas, que foi tal Rodal, eh este aproveita eh que eh, que colleu unha vez a unha taberneira que non utilizaba os selos. A, a ver, a, a trampa era os selos, como había que pegálos nas consumicións, eh, humedecían, nos quitaban, se volvían a utilizar outra vez. Entón, ele aproveitou para extorsionar eh, pa, de, en, en carácter sexual a esa muller. Non? E neste caso foi unha rara excepción, eh, sí si que o xulgan ou condenan a cárcere, a unha indenización moi grande, e no suicio lle descubren, ademais, que recibira 2.000 pesetas dun mozo Para eh, deixalo, deixalo en libertade que o tiñan detido. Nas coletas ou suscripcións patrióticas, eh, eh, tamén hai... Eh, persoas que resisten, de, temos documentado o caso dunha conserveira de, de Marín, conservas eh, Herrero, que hai unha obreira, eh, Natalia Otero, que eh, hai unha nota do gobernador que di que, eh, que estaba moi contento co comportamento de todos, que todos daban diñeiro, pero que había unha, esa tal Natalia Otero, que non só non daba diñeiro, sino que exteriorizaba a, a súa oposición entre os demais eh, obreiros, e todo iso unido a, eh, a palabra de A sus antecedentes durante el funesto Frente Popular. procedía a eh, meterlle unha, unha providencia, chamabanlle. E a providencia eran 50 pesetas de multa. Estamos falando dun soldo naquela época que podían andar sobre seis pesetas diarias, oito, bueno, dependía do tipo de, de obreiros. Non? Evidentemente, esa providencia sí que fixo efecto, porque nas listas de eh, dous meses despois xa aparecía Natalia doando dúas pesetas 70 céntimos como estaba, como estaba mandado. Non? hai casos en que eh, o que aparece como doazóns en realidade son extorsións. Eh, o caso da mestra María Alonso, que aparece como facendo a doazón de 500 pesetas, pero en realidade pagou esas 500 pesetas para que non no arraparan, como reconoce o propio comandante xefe da Guardia Civil eh, Velarde. Non. Eh, noutros casos, eh, hai grupos de traballadores que teñen que pagar parte do seu soldo. Eh, por exemplo, no, en agosto do 36, os, a todos os mestres e mestras fanlle un desconto de un ou dous días, depende do nivel do soldo que, que tiveran, eh, para, para, para o movimento. Fíxense o simbolismo que ten o tratarse dun corpo eh, plenamente identificado, non polo menos para, para a opinión pública, coa, coa república. O do plato único e o día sin postre, penso que todos saben o que son, o día do plato único era que, en teoría, un día ao mes comíase un só plato, xa quixera a xente poder comer todos os días un plato, non? ou se deixaba sin comer o postre e ese diñeiro ingresábase para, como donativo o... O movimento, non eh o subsidio combatiente era un un gravamen de do 10% sobre tabaco, consumicións, perfumes, etc. e eran eh obligatorios. Evidentemente non deixaban máis que ser unha especie de impostos indirectos que se facía sobre a sobre a poboación. Eh aproveitábase moito facer grupos de distinguidas señoritas, era como decían, non? que ían polas casas a recaudar o diñeiro e que tiñan a obriga moral, entre comiñas, pero está así, a obriga moral de comunicarlle ao gobernador os que contribuían de maneira inaxeitada ou se negaban a, a contribuir. Non? Eh, de todas maneiras, a, a cotización era pouca, pouca porque eles querían, non? E hai aquí unha noticia que eu vos vou a ler dun periódico falangista, El Pueblo Gallego, ese incautado, que ademais nos vai dar moita idea sobre as táticas de resistencia que tiña a xente a pesar de todo. E di, muchas personas se negaron rotundamente a hacer la modestísima aportación que de ellos se solicitaba. Otras con socarronería carronería insulsa contestaban a las postulantes que a la vuelta. Muchos sacaban una moneda de cinco a más pesetas como excusa para no contribuir alegando no tener suelto. E agora ven a advertencia do periódico, dille, Señor gobernador, hai moito rojo, hai mucho emboscado, hai mucho egoísta e es, en estas ocasiones, cuando se revelan, é preciso tomar medidas urgentes e eficaces. Eu estaba diciendo que tiña que facer e o gobernador saca unha nota diciendo que os que non contribuíran que ían a engrosar as listas negras de malos eh, españoles. Hai un caso que,, bueno, o da corrupción eh, fixarvos en canto ao subsidio ao combatiente o propio secretario provincial da Comisión de, de, do Cobro eh, pois deteñeno no ano 40 por eh, aceptar subornos para arreglar as comisións que tiñan que pagar determinadas eh, persoas. En Vila de Cruces, por exemplo, fixeron, efectuaron unha serie de cobros a xente que se había dado alimentos e cousas de dereitas e, bueno, a, a todos, non? E hai unha denuncia dun capitán do exército que, fai, que desleo solo un cachiño. Era de un capitán de exército sublevado, evidentemente. E di, desde luego todo es llanto y da pena ver el espanto de estas pobres gentes que muchas de ellas no tienen un pedazo de pan y quedan arruinadas para toda la vida con estas multas, incluso han de emigrar para salvar la vida. ¿Eh? Na capital, aquí en Pontevedra, temos documentada a existencia de cobros a veciños para poñelos en, en libertade, non? que facía a Guardia Cívica e algúns Guardias Civiles. Eso declarase probado, o auditor das diligencias militares declara iso probado, pero eh, di probados os cobros, que se efectuaran os cobros. Pero, claro, non podía decir si se ingresaran ou non na caixa da Guardia Cívica, porque era tal o descontrol que non podía saberse si, si, deran, o, si, si deran o dinheiro. Evidentemente, o descontrol era total. Eh, quen administraba era Vitor Lís, o jefe, o comandante Velarde da Guardia Civil, un oficial que era Manuel, oficial da Cívico, Manuel Corbal e Afrodisio Menéndez. O Afrodisio Menéndez, que era o tesoureiro, suicidouse pegándose un tiro coa escopeta polo desfalco que había na Guardia Cívica. Por certo, en algúns libros aparece como vítima da, da guerra. ¿no? Perdón. Ben, ademais, entramos agora no dos comportamentos de tal. Eh, ademais destes de, de comportamentos corruptos que acabamos de ver, había verdadeiras tramas criminais De, eh, de extorsión. A máis importante de todas eh, foi a finales do 36 e estaba relacionada coa xefatura provincial de, de Falange. Co xefe provincial, con altos cargos da Falange, os escoltas do propio xefe provincial Manuel eh, Manolo Castro Pena 5 minutos antes de avisar. Manuel Castro Pena que foi cesado e procesado a principios do 37. Este Manuel Castro Pena pois, estuvo, estuvo implicado en actuacións como amenazar de morte a un alcalde, a un alcalde eh, sublevado, a un alcalde franquista, amenazar de morte a un mestre. El que era mestre eh, amenazou dicindolle que cuanto máis disfrutaba era cuando eliminaba a un maestro. O sea, que fixarvos como podía ser, non? Pero leo vos utilizando fontes deles, o que di o seu lugar teniente eh, sobre a construción dun camiño para a súa casa. O seu, o seu lugar teniente era un pistolero que tiñan que era Ramón Bau. E dille, di, nunha causa militar, di, le dijo al dicente que se apoderase de todos os terrenos de propiedad particular que le hiciese falta para hacer la carretera hasta su casa sin consultarlo ni pedírselo a nadie, pois pues allí non había máis cojones que los suyos, e que se si alguno se negaba a ir a trabajar ou protestaban por cogerle os terrenos, se lo comunicasen a él para ordenar mandar fuerza e irlos a buscar a sus casas. Poden imaginarse o que significaba mandar fuerza e irlos a buscar a súas casas. Tal, eh, tal como era ese chefe de falange, hai un informe interno de falange que o define así. Casi pode decirse que se limitou a cometer todo género de atropellos, eh, cobrar multas caprichosas que más que multas tienen la calificación de estafas, ya que eran cobradas a altas horas de la noche y bajo la coacción del miedo. Dentro de este grupo de esta mafia que había de extorsión, era un una persona destacada también era o chefe provincial de investigación de Falange provincial, eh, que era Ricardo Menéndez Bustamante, o cubano, eh, e que este estuvo implicado en a fondo en varios asesinatos, extorsións, secuestros, eh, pedindo diñeiro. Eh, a definición que dan os propios, os propios xefes de falanxe dele é Hombre dado a la fastuosidad, frecuentador de casas de mal vivir, con amantes, precisaba de grandes cantidades de dinero para su ostentosa vida de disipación y juerga y no teniendo fortuna propia trató de arbitrar medios prevaliéndose de la privilegiada situación que le daba su cargo de jefe provincial de investigación nos temos controlado un caso del de, de ameazas o director médico do do balneario de Cuntis, onde o coñen de, de noite para ablandalo, non? Levan un coche pola carretera de Moraña, chegan un sitio descampado, quitan as pistolas e exixen que faga unha doazón de mil eh, pesetas. Volven o traer ao balneario e ali, el, bueno, a la zafase, e solo dá 600 pesetas e firma un escrito, bueno, baixo pistola, non? Donde di que é unha contribución voluntaria para Falange. O cubano participa en requisas irregulares, Etina debilidade especial por coller coches que depois usaba el el sempre, apropiouse de cheques e diñeiro na, nas sedes de Falange de distintas localidades da provincia, esas seto localidades da da provincia, e secuestraron a Antonio Castro da da estrada, sequestrárono, levaron -o a Bouzas e esixiron un rescate de 10.000 pesetas. Depous soltárono porque a muller denunciou o gobernador eh, o gobernador de Silbo que tamén tiña apoios, non. E a a Manueles Moriz, outro secuestro, conseguiron que lle fixen mas é unha doazón de 51.500 pesetas que non chegaron a cobrar porque este tiñe un fillo militar e moveuse, verdad, para que non se pudera facer. Outro integrante foi ese Talbau do que vos lía antes, que estaba implicado en varios asesinatos, malleiras, nas zonas de Codeseda, San Isidro de Montes, como acredita a propia Guardia Civil, testifica que foi así. Sobre a actuación de Fernando Lago e Bustelo na Illa de San Simón vamos a pasar porque é moi moi coñecida por todos ustedes. Eh, aquí en Pontevedra tamén foi investigado, se se lle abriron diligencias o xefe da Guardia Cívica Vítor Lis por eh, que, eh por unha denuncia do industrial Vítor Moldes. Vítor Moldes eh lle pagou diñeiro porque lle exigiu, non pagoulle diñeiro para que non condenaran a morte, condenaron a morte. Entón, cando condenaron a morte, denunciou ante as autoridades militares a ver que a ver eh, que pasaba. E por iso podemos descubrir que había tamén outros casos de exixencia de diñeiro como foi Castor Pérez Peón ou Lavaradas, que a súa familia tivo que vender propiedades polo tercio, polo tercio do seu valor, o que tamén eh, implica o que dixemos antes, non? Que había xente que se aproveitou da desgraciada situación para facerse con bens a precio totalmente de saldo. En concreto, unha finca de 8, que estaba valorada en 8.000 pesetas, pois pues, pues, tuvo que vendela por, por 2.000 eh, pico que eran a que lle pedían claro, poden preguntarse e que pasaba con todas estas cousas que se expedientes que se abren as autoridades militares miraban para outro lado isto sempre era, claro, o ardor patriótico desos de momentos eh, era unha cousa de boa fé e que, bueno, xa cada un as súas milicias falange e tal, xa sancionarían con multas e cosas así. eles pedían ir para frente e normalmente nunca lles pasaba nada para xa terminar, bueno, máis ou menos terminar nestos cinco minutos que me quedan, Falamos un poquinho sobre a política económica, eh, comentaban antes eh, o valor que tiña ter relacións co réxime para sair adiante, para facerte rico naqueles eh, tempos. O réxime creou verdadeiras redes clientelares eh, que resultaron favorecidas, porque, por exemplo, eh, como había un sistema de cupos para, para os distintos produtos, nese sistema de cupos que os daba o goberno, que en tiña relacións coas autoridades franquistas, estaba beneficiado. Entón, collía grandes cantidades de materiais e a maior parte deses materiais pasaban o que se chamaba o mercado negro. Eh? Entón, mercado negro, acaparamento, eh, todo é eh, contrabando, todo iso é o que englobamos ou que se engloba moitas veces co término de extraperlo, non? Pero claro, no extraperlo temos que facer unha diferenciación. Hai o gran extraperlo, o que move grandísimas cantidades, o que permite un enriquecemento en moi pouco tempo, que está ligado eh, a, a, a xente moi ben relacionada co régime, a sectores adeptos, ou a sectores que, mentres quiten rendimiento económico, van a apoyar o régime, que iso pasa eh, en, toda la, en todos os en todas partes. E hai que ver o... Sí, ah, perfecto. E, e hai que ver o, o chamado pequeno extraperlo. E o pequeno extraperlo era o que levaban a cabo pequenos comerciantes, esas familias eh, eh, desafetas, verdad, que tiñan que, que sobrevivir, é o extraperlo de subsistencia iso non o podemos considerar corrupción, porque para que haxa corrupción ten que haber aproveitamento da, da administración, do goberno, se está relacionado coa autoridade, eh? e ten que ser para enriquecemento. E aí era para sobrevivir, era traficar con 10 kilos de farinha, pois con arroz, con tal. E estaba moi ligado ás mulleres, como dixen xa ao principio, e cando nos ponemos a ver eh, quen eran esas mulleres, pois eh, topamos persoas dos anos 40, 40 e tantos, como as irmáns Casal de Rei. Claro, Carmen Casal de Rei mataran o seu home, Albino Sánchez, e quedara con tres filliños pequenos. Ou Isaura Pazos, que xa estivera ela no cárcere, e, e que mataran o seu home, Isinio Carracedo. Ou eh, Elisa Fernández Lestón, claro, pero Elisa Fernández Lestón lle pasearan o seu irmán na, na Coruña, non? eh, de vez en cando para facer que daban un escarmento pois sancionaban a, a algúns mesmo autoridades falanxistas por exemplo a, Uga, a Augusto Ríos que con olvido inexcusable de sus deberes de español e de sus obligaciones de alcalde en funciones e falangista foi sancionado por, claro, por comprar trigo de xeito irregular. Me teño unha sanción alta, pero fíxense, incautanlle 2.625 kilos de trigo eh, 250 litros de petróleo, aceite, etc. E tamén o alcalde en funcións de Vila Boa, pois tamén no 41 o destituen por estar eh, complicado en irregularidades en materia de abastos, ou en Pontevedra, Eduardo Rodríguez, Palomita, que o destituyen como xefe do Distrito 13 da Falanxe por eh, irregularidades coas cartillas de, de racionamiento. Eh, a oposición eh, tamén eh, eh, fai noticia da, destos feitos e da oposición que levan a cabo. Eh, a pesar do clima de terror, as mulleres, fundamentalmente as mulleres, fan diversas protestas en moitas localidades da provincia. Nos temos documentada unha que foi o 15 de abril do ano 1948 na plaza de Pontevedra contra os axentes da Fiscalía de Taxas, que era un corpo corrupto e moi, moi temido, e ali acurralan os axentes a pedradas, atiranlle patacas, teñen que chamar a policía. Recorda moito os motins de consumos e de subsistencias de finales do XIX, non? e o gobernador vese obligado a declarar a venda libre de maneira provisional, claro, de patacas. O mundo obreiro, por exemplo, denuncia aos gobernadores por tráfico de fariña, a don Leandro, cura de, de Lérez e dirigente sindical, por manexar os cupos do sulfato, dos abonos e cousas desas. E fai unha cousa que coincide con moito do que se dixo na intervención anterior. O, o que se está demostrando agora, o mundo obreiro, no 1948, xa facía. Fíxense, vou ler. Con Franco no caerán los verdaderos extraperlistas, porque esa es una planta que produce el propio régimen fascista. Caerá la infeliz que vende las barras de pan para dar de comer a sus hijos. Caerá algún que otro comerciante o tendero que no reparte con los verticales. Franco no es el que acabará con el extraperlo, fíjense que proféticas, ¿eh? porque él mismo es el primer extraperlista que no tenía donde caerse muerto y hoy dispone de una fortuna fabulosa invertida en saneadas acciones de empresas inglesas y norteamericanas y en fincas en Cuba y en la Argentina. ¿Eh? ¿Para que vean. Remato. Remato además... A ver, o humor tamén era algo crítico, corrosivo e importante como forma de protesta. Estendeuse pola provincia de Pontevedra no 47, 48 unha esquela, unha especie de pasquín que era unha esquela pola, polo sétimo aniversario de la patata. Vou a para terminar así con vos sabor de boca. La familia del tubérculo ruega al gobierno unha oración por su eterno descanso que falleció en España después de la gloriosa cruzada de liberación. Sus desconsolados padres, don Aceite y doña Azúcar, en el extranjero. Sus hermanos, don Garbanzo, desaparecido en acción de guerra. Don Arroz, religioso de clausura. Doña Alubia y doña Lenteja, incorporadas a la Marina y al Ejército respectivamente. Tíos, primos y demás parientes divorciados ruegan a sus amistades y compatriotas encomienden su alma a las extraperlistas e asistan a los funerales que se celebrarán en las comisarías de abastecimientos y transportes. El duelo se despida al día siguiente de cobrar el sueldo el que trabaja. Pontevedra, 1 de abril de 1947, Agencia Funeraria, la Fiscalía de Tasas. Pois pues ben, como poden apreciar, o mundo da represión económica é moito máis complexo do que parece, non está ligado solo ás incautacións e ás multas, sino que hai moitísimo máis detrás e como ben decía María a investigación neste campo é difícil fundamentalmente pola desaparición de moita documentación das comisarías de abastecimentos e transportes e da Fiscalía de Taxas, pero que pouco a pouco varios investigadores, estou pensando ahora en Dionisio Pereira, Antón Mascato, Garrido, pois pouco a pouco eh, vamos eh, avanzando para ver sobre todo os que obtiveron os grandes beneficios co espolio e tamén para mm, lembrar a uh, os derrotados pola guerra que foron os que sufriron o, o espolio e nada máis gracias non sei se teñen alguna pregunta e, e antes de empezar a preguntar avisar que ahora despois desta intervención facemos un descanso e hai un café para, bueno, para os que lle apeteza se hai alguna pregunta Sí. Si, sí, si, sí, porque a, a, además, eh que son eh actuacións que hai en cada zona, prácticamente en toda zona, nos, eh, nos comprobamos que Prácticamente en todas as provincias pasaron cousas máis ou menos parecidas e estas elites de tipo económico, esas se reproducen, bueno, o que, o que se dixo na charla anterior, é dicir, non vemos que xa viñan de moi atrás, son é a xente que está no somatén ou na unión patriótica de Primo de Rivera, que despois se vai readatando, non? E vai aparecendo a, na, na República en partidos de de dereitas, bueno, e algúns non tan de dereitas, eh, que depois cambian de chaqueta outra vez co régimen eh, franquista, sí que hai unha, unha continuidade e explica moitas das fortunas eh, atuais. Quer dicir, aquí hai, hai persoas pontevedresas da inmobiliaria ou de outros negocios que podes seguir o rastro de subasteiros aproveitándose ou extorsionando a xente naquelas situacións, ou ben extraperlistas do Wolfram, o Wolfram fixo algunhas grandes fortunas eh, pontevedresas, etc. Si, sí, claro que se sí, ve. Por eso é tan difícil investigar a, a represión económica, porque é a que de verdade lle doi. Quer dicir, os outros aspectos, a ver, utilízanse un pouco para, para animar o cotarro, pero que de verdad nunca, a ver, nunca deixarán fácilmente que se, que se aclare é o entramado económico que hai detrás da, da represión. Porque significaría votar abaixo bueno, o que dixo Antonio Mestre antes. Unha outra pregunta? Parece que todos temos ganas dun café. Pois pues nada pues máis. Bueno. Vamos ao café. Bueno. Muitas gracias.